ten a palabra o terceiro relator, que é Cuba, moitas escoitalo sobre os santos no Cantigueiro. Bueno, algún santo. Os santos son moitos. Hoxe, por certo, é o día de San Hilarión. San Hilarión é un santo que naceu en Gaza e que chegou a ser bispo, aínda que non foi mártir. Mártires hainos hoxe en Gaza a centos, e haberá moitos máis, como ningún santo faga algo por combater a sinrazón e a barbarie do animal humano. Grazas á organización desta xornada por convidarme. Realmente eu non son nin experto en santos, nin experto no cancioneiro. Son un afeccionado á literatura de tradición oral que dediquei uns anos a recoller. Agora que estou xubilado, ao mellor podo seguir con esa tarefa, e tamén co estudo de todas estas cousas. Eu vexo o cancioneiro como unha gran canteira onde queda moita pedra por picar. É dicir, hai moito que afinar e moito que averiguar aínda. Entón, o agradecemento tamén o fago porque veño a Pontevedra, unha cidade que me trae lembranzas da adolescencia. Eu examineime aquí de reválida de sexto no ano 74, creo lembrar que o presidente do tribunal era Filgueira Valverde. Se non estou equivocado, pero case estou convencido de que sí, que, por certo, era afeccionado e estudioso da literatura de tradición oral e da culta, e das lendas, como o santo do Paxariño, que está aquí cerca, en Armenteira. Ben, entrando en materia, os santos no cancioneiro é algo moi amplo, como poder abordalo en media hora, aínda que o traballo que se publique será máis amplio. Os santos van indubidablemente asociados aos lugares de culto, ás romerías e santuarios, por eso aparecen constantemente os topónimos nas cantigas, e por eso nelas vaise constantemente do xeral ao particular, do local ao provincial ou nacional. Eso é algo constante. As cantigas sobre santos, e aquí trataremos tamén distintas advocacións da Virxe María, incluímolas porque son unhas cantigas que teñen unha estrutura e uns contidos moi similares aos que se refiren a santos e santas, teñen unha evidente vertente devota, na que queda claro que os romeiros acoden ao santuario para solicitaren favores, para cumpriren o voto cando lles foron concedidos, e outra vertente escéptica que pode derivar do satírico burlesco ou no carnavalesco. Eu voume centrar máis nesta última parte, non son moi devoto. Entón, vamos tratar de marcar algúns trazos, algúns riscos que permitan descubrir e ao mellor comprender como o pobo, sometido no terreo religioso a un discurso institucional moi firme, é quen, mediante a literatura, neste caso o cancioneiro, pero tamén na narrativa, de subvertir esa orde e mostrarse moi crítico non só co clero do que se afean as condutas que non se ateñen á moral que predican, senón cos mesmos santos que poden ser tratados con irreverencia, con escarnio, con crueldade, mesmo, nalgúns casos, como veremos. Decidí centrarme en tres exemplos porque o tema é inabordable. O primeiro é unha cantiga moi difundida que alude a santos e santas de pau. É dicir, a imaxes de madeira que se veneran e que, ao meu entender, non son máis que unha pervivencia do conto tradicional o santo de pau.
moi difundido na Península Ibérica, en América, sobre todo en América Central, no sur de Estados Unidos, e en Galicia. Este conto foi tipificado por Camiño Noia no seu catálogo do conto tradicional galego con un número 1829D que non está nos catálogos de Arne Thompson, tampouco nos de Uder, e aparece no do folclorista Robe, que recolleu contos deste tipo por Centroamérica e tipificounos con ese número. Tamén o fixo algún folclorista do ámbito estatal como José Manuel Pedrosa, que se interesou e publicou algún traballo sobre este conto. Na segunda parte vou facer unha breve escolma de cantigas satírico-burlescas, non vou profundizar moito nelas, imos un pouco mal de tempo sobre os santos, aos que se lles apoñen oficios, conductas, e mesmo a veces se xoga con eles metafóricamente en clave obscena. E finalmente falarei dun bello romance humorístico, que aínda que non encaixa estritamente no do cancioneiro, teño especial interés en traelo aquí por un curioso retrouso ou estribillo que ten, de paso lanzarei unha pregunta, aquí hai moitas persoas que saben moito e ao millor me iluminan sobre o que quere dicir ese estribillo, moito menos coñecido que o que aparece neste romance e que cantaba, por exemplo, Miro Casabella de Sarxento Michel Pirixel polo Ero do Xampille. Entón, vamos a empezar polos santos de Pau. Partimos dun conto recollido por Laureano Prieto, publicado nun traballo do Boletín Ouriense no ano 78. Nas vísperas da festa da parroquia, o cura dáse conta de que a imaxe de San Sebastián, que era o santo que se iba a festeixar, estaba podre e non había maneira de podela amañar para sacala na procesión. Nesto, o crego foi falar co carpinteiro do lugar para que lle fixese un santo novo a toda presa. O caso, dixo o carpinteiro, é que non teño madeira ao xeito para facelo. Eló, respondeu o cura, o portugués non serrara un amieiro o ano pasado. Serrara, mais fixo un pesebre para a burra coa madeira. Pois vai e fala co el, contalle o asunto no que andamos e busca maneira de facerte cunha madeira precisa para facer o santo. O carpinteiro marchou onde o portugués e chamouno. Ai, portugués, que tes que me vender un cacho do amieiro que se rache o ano pasado para facer un San Sebastián novo. O portugués négase e entón non hai maneira de sacarlle a maneira. O crego e o carpinteiro deciden que hai que roubarlle un cacho do amieiro para facer o santo, e fan así, roubanllo e sustitúen o trozo de madeira que collen do pesebre por un pedazo de madeira de mellor calidade, de castiñeiro. E entón o carpinteiro fai o santo, chega o día da procesión, o carpinteiro fai o roubo e despois, o día da procesión, aparece un santo novo e o portugués obsérvao e dase conta ao momento de que ese santo está feito co seu amieiro. Entón, ponse en frente do santo e bótalle un sermón desta maneira. Ó ditoso San Sebastián, do pesebre da miña burra eres parente carnal, e os milagres que ti fagas bótollos ao meu pardal. Conto, xa dixen que o cataloga Camiño Noia, este conto, según José Manuel Pedrosa, circunscríbese ao mundo hispánico e non traspasou
non chegou, non prosperou nos catálogos internacionais. Por exemplo, xa o dixen, non está no de Úter de 2004. Camiño Noia informa doutras versións galegas, unha recollida, dúas curiosamente recollidas fora do ámbito territorial da comunidade autónoma, pero dentro do territorio de fala galega, por Cortés en Sanabria, outra recollida en Castropol, e recollidas en Galicia hai 4 ou 5 máis, unha de Cee, outra de Pazos de Borbén e outra xa de hai bastantes anos do crego chairego Nicanor Rielo Carballo, que a publicou na súa Escolma de Carballedo. O noso equipo, o equipo Chaira, recolleu en Vilalba unha versión que está inédita, na que se baseou conxuntamente coas outras coñecidas, naquel momento, Antonio Reigosa para facer unha versión literaria, O Santo Milagreiro, publicado en Contos de Parvos e de Pillo Sun, da colección Cabalo Burigán no 2003. Tamén nos informa Camiño Noia de varias versións literarias españolas deste conto, en versos ou prosas de Góngora, López de Vega, López de Úbeda, Gracián, Fernán Caballero, Harzenbusch e mesmo Pío Baroja en Las noches del Buen Retiro, do ano 1911. Entendo que as coplas recollidas no cancioneiro galego e referidas aos Santos de Pau son un elemento residual dese conto, aínda que, co tempo, adquiriron un valor propio, son perfectamente autónomas e funcionan como tal. Vou dar lectura a algunha delas, hai moitas máis, pero a modo de exemplo, citarei algunhas nas que circulan diferentes santos, distintas madeiras, hai unha variedade importante, tanto de santos como madeiras. E tamén santos localizados en santuarios concretos ou non. A veces, casi sempre son santos, hai algunha santa, direi unha que é unha santa pero non ten nome. Exemplos. Señor San Xoán de Ortoño, feito de pau de amieiro, primo carnal dos meus zocos, irmán do meu tabaqueiro. Esta, como moitas outras, están na colección de cantigas de Blanco, ese magnífico traballo en 2 tomos que é unha fonte importante fundamental para o estudo do cancioneiro. Outras están tamén no de Antón Santamarina e Doroté Xubar. Señor, non cito a procedencia, farei no traballo pertinentemente. Señor Sambreixo, do traballo escrito. Señor Sambreixo de Barro, feito de prau de amieiro, primo carnal dos meus zocos, neto do meu tabaqueiro. Cambian os parentescos. Señor Sambreixo de Barro, feito de pau de ameneiro, repite prácticamente o mismo. Meu santiño San Andrés, feito de pau de ameneiro, primo carnal dos meus zocos, neto do meu tabaqueiro. Divino San Cayetano, feito de pau de cerdeira, líbrame santo bendito dunha muller cabuxeira. Santa da Figueira es, eu de ti figos comín, os milagres que ti fagas hanmos de clavar a min. Esta está recollida na Terra Chap por Isaac Rielo, un irmão de Nicanor, nun libro pouco difundido que publicou hai moitos anos a Deputación de Lugo. Señor San Bartolomeu, feito de pau de laranxo, quen che mandou dar pintura foi o cura de Rianxo. En Bouzabrei esta, Señor San Bartolomeu, feito de pau de sanguiño, líbrame, santo bendito, do lobo de Rianxiño. Santo Sambreixo de Barro, feito de pau de canela, dádeme a vista aos meus ollos que non vou daqui sen ela. Nalgúns casos, como este, solicítase unha curación, pero normalmente non, simplemente son unha serie de faltadas ao santo, non?
comparalo coas tocas, co material co que están feitos obxetos do común do pobo. Meu santo Brais de Diana, feito en pau da Mieiro, irmáns das miñas garlochas, criado no meu lameiro. Meu santo San Antoniño, nacido no Sobreiral, o pesebre do meu burro é voso irmán carnal. San Amaro de Oira, feito de pau da Mieiro, irmán das miñas chanquiñas, criado no meu lameiro. En Portugal hai esta copla tamén, en Castela moitas, e en Portugal San Gonzalo de Amarante, feito de pau da Mieiro, irmão das miñas tamancas, criado no meu lameiro. Velaí, santos de amieiro, de madeiras distintas, de figueira, de laranxo, de sanguiño, de pau de canela, mesmo hai algún feito de culleres de madeira, só nas cantigas que mencionei se lle fai algunha petición ao santo en dous casos. As demais son simples e estéticas burlas do pobo aos santos. Pedrosa, que ten un traballo que se titula Hacen milagros los santos de madera, devociones, esteticismo, poder e carnaval, achega diferentes motivos de coplas burlescas de ámbito hispánico e hispanoamericano. É o propio Pedrosa o que nos di que en moitas destas cantigas aparece o discurso dos sometidos, dos resistentes, dos que buscan expresarse a marxe do pensamento único religioso institucional, establecendo a afortunadísima metáfora de que os milagres dos santos equivalen aos anacos de madeira de que están feitas esas imaxes. Hai unha que non me resisto a comentar, porque en Galicia hai menos, pero en Castela hai varias, e acaban con un final que é xestual, non? Santo Sambreixo de Barro, feito de pau de ameneiro, irmán das miñas tamancas, criado no meu lameiro. Para que te puxeno aquí os milagres que ti fagas, que mos chanten aquí. O xesto é un Rubiales, non? Ese que fixo na final da Copa do Mundo Feminino. E aí remataría esta parte, paso á segunda, que é a mención de outras coplas satíricas e irreverentes que fan alusións a distintas cousas. Por exemplo, santos con oficios de maior ou menor prestixio. O señor San Salvador ten a vara da xusticia, non entra millor xuez neste reino de Galicia. Madre de Dios do Amparo, cando vai pola carreira, vai en mangas de camisa, parece unha costureira. Que vivan os de Graíces que se poden venerar, que teñen un San Vicente vestido de militar. San Isidro Labrador, claro, é agricultor, que anda sarando no campo, parece que non araba el, que araban os anxos mentras el oraba, non? Leva Santa Eufemia bendita, vaille por diante do gando, vai chamando o gando que arrastra o arado. Outras cantigas fan alusión aos lugares onde os santos teñen os santuarios. Normalmente están moi arriba, hai que subir, hai que levar a cesta na cabeza, tanto están arriba como baixan abaixo. Por exemplo, o San Benitiño do ollo redondo empezou no alto, acabou no fondo. Eso tamén pode facer alusión aos cambios de santos, aos santos que se aparecen en determinados lugares, onde despois os gregos establecen un santuario que lles vai reportar beneficios. Tanto se cambia o santo como o lugar da capela, ou utilízase para cristianizar un lugar onde houbo ritos paganos ou houbo xacementos arqueolóxicos de antigos pobladores no que hai seres míticos, por exemplo.
Viña Virxe do Xurés ten unha ventana nova, esta é moi curiosa, para ver os portugueses como tocan a viola. É dicir, está nun sitio alto que lle permite ver aos portugueses que son xente divertida tocando a viola, non? Hai outra para os franceses tamén, San Martiño, con ser francés, que debe ser unha cousa moi mala, partiu a capa con Cristo. Ese foi o maior milagre que os franceses han visto. Adiós Armenteiriña, adiós Santo Convento, todos os frades se foron, San Bernardo quedou dentro. Eu interpreto isto como o momento da desamortización, quedou santo, pero os frades marcharon, pero ao mellor pódese interpretar de alguna outra maneira. Tamén hai santos inexistentes, ao mellor existen, e eu estou disposto a que me digan, por exemplo, Santa Liliaina, moi mencionada no cancioneiro, de Santa Liliaina vou, de Santa Liliaina veño. Bueno, non sei por onde a teño. Sempre me andas preguntando de que romería veño. De Santa Liliaina vou, de Santa Liliaina veño. Tampouco debe existir San Zarandillo. Pola porta de San Zarandillo, aquí hai unha estea de cegos moi propia dos santuarios e das romerías. 25 ceguiños van, cada cego leva a súa moza, cada moza leva o seu can, cada cego dalle pan á moza, cada moza dalle o seu can. Pola porta de San Zarandillo, 25 ceguiños van. Que, por certo, está na poesía popular galega de Domingo Blanco. Bueno, e vou á terceira parte, que son as tres comadres borrachas. Este é un bello romance, non galego, é europeo, non? Está nun conto francés do século XIII e está todo o folclore europeo. Eu a primeira vez que escoitei este romance, escoiteillo a Miro Casabella, e foi hai moitos anos. Dixen antes que eu examineime de reválida aquí en Pontevedra porque era alumno do Instituto de Tui. Estando ali no Instituto, houve un concerto de Miro Casabella nun cine que non sei se existe, ao mellor si, chamábase Cine Yut. E ali actuou Miro Casabella, e lembro que cantara esta canción. Eu despois seguín a Miro Casabella e sempre me chamaba a atención aquelo. Estas eran tres comadres, en un barrio todas tres fixeron unha merenda para ir ao San Andrés, e Dominus Cus, e Trisquillis tres, e fillos e pais, e dalle que tes, polo ero do Xan Pilbé. Nos distintos cancioneiros aparecen mesturadas coas cantigas, ás veces, versións deste romance, tanto en galego como en castelán, e nós recollimos, o equipo Chaira, na Pontenova, unha versión a unha señora que se chamaba Dolores Marqués Villarino, chamábase porque morreu, era unha auténtica sabia, recitounos ao redor de 60 romances, ela soiña. Romances de todo tipo, moitos de cego, dos que se imprimían e se distribuían en papeletas de crimes, destas cousas, e outros romances do romanceiro tradicional. Tamén un moi curioso que procedía dun prego de cego e que facía alusión a un banquete de Marcos de Cabra, das bodas de Marcos e Cabra, que lembra moito pola inxente cantidade do que ali se comía e bebía a un banquete que hai no Quixote e, en certa maneira, tamén o das tres comadres borrachas, que non deixa de ser unha enchenta de tres mulleres que, sin os seus maridos, van ao San Andrés a emborracharse, a comer e beber moito. Este romance, o que recollemos na Pontenova, decía: xuntáronse as tres comadres en un barrio todas tres. O retrouso di: por Santádiga, Margaritádiga, na taberna me aguardéis. Una lleva 30 huevos, está en castelán, para cada una 10, por Santádiga tal. Otra lleva un panecillo con las codas al revés. Otra lleva un barraco de 3 semanas a un mes, por Santádiga tal. Determinan de ir ao viño.
máis axiña fora Inés. Cosa de la medianoche, todas hablaban inglés. Una mira para la luna, mira qué redonda es, otra mira las estrellas, parece un paño francés. Cosa de la medianoche, llega el marido de Inés. ¿Qué hacéis ahí, borrachonas? ¿Qué hacéis ahí todas tres? Perdóname, ay marido, por ser la primeira vez. Palo a una, palo a outra, palos llevan todas tres. O estribillo. Por Santádiga, Margaritádiga, na taberna, me aguardéis. Aí hai dous nomes. Un é Ádega. Santa Ádega, Águeda. E hai aquí unhas mulleres que están rompendo coa norma de divertirse á marxe dos maridos. Curiosamente, en varias vilas de Castela celébrase o día de Santa Águeda, de Santa Ádega, que é en febreiro, que unha santa que foi martirizada en Catania no ano 251, a que lle cortaron os peitos. Por certo, no Museo Provincial de Lugo hai un fermoso cadro desta santa dun pintor italiano, Luca Giordano. Pois ben, o 5 de febreiro, en moitas vilas de Castela, un exemplo é Zamarramala, en Segovia, as mulleres asumen o goberno, portan a vara de mando da alcaldía e o distintivo de forza que é a monteira. Un gorro que aquí ben coñecemos e que en orixe era un gorro mitra, símbolo do poder. As mozas quítanlle as boinas aos homes, cóbranlles por recuperalas, suben tocar as campás, algo que se asocia con un ritual de fertilidade, suben rapaciñas novas a tocar as campás porque eso vai favorecer que lles medren os peitos. E a min gustaríame saber se en Galicia isto da festa de Santa Ádega está documentado, porque pareceme que no retrouso das tres comadres borrachas pódese adiviñar algún rastro de todo este costume da celebración de Santa Ádega. E ata aquí cheguei. Moitas grazas pola atención.